O Centro Recreativo de Arte rendeu unha sentida homenaxe a María Fernández Lampón. A parroquia embarcouse nos actos nos que se recordou a María e se agradeceu a súa entrega e labor. O Centro Recreativo de Artes e a propia parroquia ribeilense viviu onte unha xornada moi sentida e especial. A entidade promoveu un acto de homenaxe póstumo a María Fernández Lampón, alma do recinto expositivo do Museo Etnográfico de Artes que faleceu o pasado mes de febreiro logo de intentar facerlle fronte a un linfoma. Tiña 49 anos, 20 dos cales estivo traballando no museo. Onte volveu a estar moi presente no Centro Recreativo de Artes, onde colga xa unha placa na súa memoria que foi descuberta pola súa filla. Descubres? Sí, dale, seguir. Aí está. Esperamos que vos guste a todos. A xornada comezou cunha misa na Igrexa de Artes no seu recordo. Unha vez rematada, trasladouse a actividade ao Museo Etnográfico, onde se descubriu a placa. Antes, o expresidente do Centro Recreativo Manuel Reiriz, a presidenta Rosa Orellán e o alcalde de Ribeira, Luis Pérez Barral, dedicaron unhas palabras aos asistentes, entre os que se atopaba a familia de María. Reiriz destacou o labor que realizou a homenaxeada nas 2 décadas que estivo no museo. É un día importante, pero ao mesmo tempo tamén se pode dicir que é como unha desgracia, non? Porque unha rapaza que hai 20 e tantos anos que estaba aquí con nós, pois que a xente apreciaba, que ela levaba con cariño o museo, pois por circunstancias da vida, pois deixounos a unha edad moi temprana. Penso que a xente de artes, como os socios en general, os visitantes todos dos colegios, de asociacións, de cultura, de outros estilos, tal, de institutos, pois quedaban moi contentos, claro. É que tamén temos que basar que este é un museo etnográfico. E apuntou que María coñecía a historia das pezas que se amosaban no Museo Etnográfico, ademais de compartila cos visitantes. E lle agradaba, pois, eses visitantes que viñan aquí, que, bueno, que temos, aparte, pois, unha boa colaboración do Concello, aquí a xente ven totalmente gratis, colexios, asociacións de jubilados, de institutos, por exemplo, como estes que teñen amigos, todos estes actos que hai, pois que nós distribuímos, como pode ser o Sanatorio de Conso, todos, pois aquí gustalle moito porque hai recuerdos. Que hai que manter vivos e agradeceu a presenza de todos os asistentes ao acto. É un día grande, pero miramos ben que é un grande, pero tamén é pequeno por nos haber deixado a tan corta edad. Penso que darlle as gracias a todos que asistiron, á familia, aos concellales, ao alcalde. O rexedor local destacou a importancia de ter momentos de lembranza como este acto que se viviu onte en Artes por María Fernández Lampón. Unha traballadora incansable polo Museo Etnográfico que nos deixaba moi pronto e de maneira moi repentina. É certo que as homenaxes hai que facelas en vida, pero cando a enfermidade nos furta a posibilidade de facelo, está moi ben que unha parroquia inteira saiba recoñecer o traballo que fixo unha traballadora deste museo de maneira tan profesional e durante tantos anos. Estamos falando de casi 20 anos dedicados a este museo. Pois dicir de María que era unha persoa moi afable e sobre todo que construía a parroquia. E destacou que axudou a engrandecer o museo e a súa vez toda a historia da parroquia de Artes. É xusto que lle fagamos esta homenaxe, que o Centro Recreativo de Artes descubra esta placa en conmemoración dela e que tamén non só a familia, senón tamén todas as persoas que cheguen por este museo coñezan que aquí houve unha persoa dedicada en corpo e alma a que este museo hoxe sexa un referente no ámbito da etnografía. No acto entregáronse agasallos a nai, as irmáns, o marido e os fillos de María Fernández Lampón, unha muller que deixou a súa pegada en Artes onde se recordará sempre.